Bueno, pero o caso é que, independente da cronoloxía que se atribuíse e das diferentes interpretacións, parecía que sí que se constataba a existencia de unha arte rupestre diferente con respecto á arte máis estudada e máis coñecida, sobre todo por traballos de Buigas e Sobino Lorenzo Ruz e posteriores, e que se caracteriza, baixo o meu criterio, por a presenza de elementos xeométricos simples, en oposición á arte atlántica, que tamén contamos con elementos xeométricos complexos, ¿no? Como grandes combinacións circulares, combinacións de coviñas con círculos, liñas, etc., ¿no? Que estes elementos xeométricos se combinan rara vez entre eles, digamos que sempre son elementos básicos, e que tamén se presentan algún motivos figurativos, pero que estes suelen ser metonímicos, como, por exemplo, as representacións de mans. En vez de representar unha figura humana, se presenta ou as mans ou os pés. E se interpretásemos as coñecidas como ferraduras como pegadas de cuadrúpedes, pues podrían interpretarse tamén como unha especie de metonimia dun cuadrúpede, na que non sabemos realmente que é o que están representando, non? Estas chamadas ferraduras. Entón, en xeral, son composicións pouco integradas. En principio, non parecen usar unha linguaxe narrativa, na que seguramente narren cousas, pero non usan unha linguaxe narrativa. Aparentemente, eses elementos non se combinan entre sí. Suelen ser un elemento reducido, un número reducido de elementos aparentemente inconexos, aunque sempre digo aparentemente, porque seguro que están relacionados uns con outros, pero digamos que os recursos expresivos que usan para a representación aparentan esa desconexión entre eles, ¿no? E certa tendencia a situarse en pedras destacadas, moitas veces, lembremos aqueles grandes penedos en forma de ovo, e que se achega un pouco a coñecida como arte esquemática, ¿no? E que parece existir certa tendencia, xa apuntada por casi todos os investigadores, a aparecer máis no interior que na costa. Ben, como decía, era unha arte coñecida desde principios de século. Algúns investigadores abordaron o seu estudo, pero a partir dos anos 70 esta situación muda e este tipo de arte queda prácticamente anulado da historia da investigación. Eu creo que seguramente sexa debido a que os investigadores máis destacados dese momento, non? Que son Peña Santos e Vázquez Varela, nas súas síntesis dunha grande influencia, propuxeron que estas tipo de figuras serían de épocas históricas. Entón, estarían fora da prehistoria, e entón, eso levou como consecuencia, digamos, a súa marxinación, no sentido de que quedaron a marxe dos distintos estudos. E, de feito, inda que estes gravuras seguiron aparecendo, simplemente non se incorporaban á investigación. Por exemplo, unha cousa significativa foi que a pedra das ferraduras, esa figura en branco e negro que vimos antes, con aquela cantidade de podomorfos que foi o sitio de excavación, era coñecido por algúns arqueólogos antes de atopalo nós. Algo que descubrimos despois. O coñecían, pero que non lle deron ningún valor, porque seguramente non cadraban dentro dese tipo de arte rupestre que estamos acostumados, de espirais, combinacións circulares, zoomorfos, etc. Era unha rareza que non sabía como facela encadrar no conxunto, no panorama da arte rupestre de ese momento. Entón, simplemente quedaron fora, non? Quizáis debido a que a interpretación, entre outras cousas, de que existe realmente un dos elementos máis significativos destas figuras eran as ferraduras, e se as ferraduras, digamos, é unha tecnoloxía incorporada tardíamente, para uns podían existir algún tipo de ferraduras na finexa do ferro, para outros sería unha innovación da Alta Idade Media. En todo caso, carecerían dese valor prehistórico, non? Dese significado prehistórico. E, de feito, é significativo como no coñecido, non? Como no celebérrimo cadro tipolóxico de Antonio de la Peña Santos, todos estes motivos están ausentes, coa excepción, creo que, dos podomorfos, e algún máis, están, digamos, que non son considerados o que en aquel momento se denominaba arte galaico, non? O galaico portugués.
Ben, iso tamén pode ser debido non, a estes problemas que a veces temos bueno, ben que se teñían en arte rupestre era debido a que casi en cada xeneración de investigadores, desde os anos 20 hasta os anos 80, realmente es que había prácticamente un ou dos investigadores en cada época, non? Entón, casi non existía un debate como pode existir hoxe en día cando somos xa pues, bastantes persoas que estamos investigando os mesmos fenómenos, hai unha discusión, hai revisións, etc. Non? Pensamos en aquel momento eran individualidades que con un esforzo moitas veces titánico pois facían pois, unha labor encomiable e que os posibles erros que cometían ninguén lles podía facer ver porque non había esa discusión que é unha vantaxe que contamos hoxe en día, que cometemos os mesmos erros, pero que digamos hai unha discusión, non? Hai unha posibilidade de contrastar ou de confrontar, non? Distintas ideas. Ben, pero este era, digamos, o panorama que había en Galicia, que non era o panorama que había en Portugal, non? Concretamente no norte de Portugal. Nese momento destacan as investigacións de Antonio Martiño Batista, que estudando sobre todo a zona de Tripe de Mairos, no norte na comarca de Chaves, non? Na fronteira con Galicia, con Ourense, definía tamén este estilo, este novo estilo de arte rupestre xa apuntando unhas ideas que eu creo que, en termos xerais, casi as que se polo menos as que eu estou a seguir e que despois veremos como, salvo certas matizacións, creo que desde o meu punto de vista serían as máis acertadas. El define un grupo 1, que o que sería o ben contemporáneo, o ben lixeramente anterior, que sería, bueno, o que despois se chamou arte atlántica, convencións circulares, zoomorfos, etc. E despois el definía outro que sería o grupo 2, que tendría, unha vez máis, esa distribución máis interior, que hoxe temos claro que parece que é así, e que se define pola presenza de antropomorfos esquemáticos, antropomorfos en fi, círculos e cadrados segmentados, círculos simples, comiñas con apéndices, espirais, paletas estáticas e algún zoomorfo moi esquemático, e que el databa entre o bronce final e a Idade Media, pero que apuntaba que o momento de maior desenvolvemento sería a Idade do Ferro. Realmente, Antonio Martiño Batista non explica realmente en que se basa para definir esta cronoloxía, pero parece que datos posteriores o confirmaron, o están confirmando esa posible cronoloxía. Ben, entón, bueno, volvendo a Galicia e usando así un pouco a expresión esta de un elefante na sala, que un pouco que acontecía a ese tipo de arte que iba medrando de forma casi involuntaria, sobre todo a través destos seguimentos de obras públicas e non digamos nos últimos 10 anos, cos traballos de Universidade de Vigo, do equipo de Beatriz Comendador, etc., que están a medrar, bueno, digamos, no norte de Portugal, cos colegas portugueses. Era un volume de datos tan grande que xa non se podía ignorar, Digamos que teníamos un grande penedo no medio da sala que xa non podíamos facer como que non mirábamos para aí, Era imposible xa ignoralo e había que rescatarlo desa marxinación, bueno, repito, no caso de Galicia, que non era así no caso de Portugal. E todos estes datos non fixeron máis que consolidar esa idea xeral de que parece existir un arte rupestre diferente da arte atlántica, dunha distribución máis interior, con un conxunto de deseños propio, diferente da arte atlántica, e que teníamos que sair xa dese ambiente tan cómodo que teníamos hasta ese momento de que toda arte en Galicia era arte atlántica ou arte galego-portuguesa, da Idade do Bronce, etc., sino que era un fenómeno bastante máis complexo, bastante máis variado, e que dentro dunha mesma área xeográfica parecía que tiñamos diversos estilos e diversas, digamos, formas de expresión rupestres, e que se empezaba a usir, definila nun marco cronocultural. Entón, naquele momento, eu propuxen chamarlle arte esquemática atlántica, pero por chamar de alguna forma, quer decir que non da igual como se chame. Digo porque había que usar algún tipo de designación para distinguila do que é da arte atlántica e da arte esquemática. É un nome bastante paradoxal porque é un arte que nin é arte esquemática nin arte atlántica, pero en realidade parece ser que ten elementos dos dous estilos
E parece que mesmo na súa distribución xeográfica se encontra entre eses dous estilos, non? Pola fronteira oeste arte atlántica e pola fronteira oriental a arte esquemática. Decía que sí, que ten elementos da arte atlántica, por exemplo, na técnica. Mirad, aquí temos un painel existente en Corme, en unha zona bastante costeira, pero a verdad que penso que reúne todas as características típicas da arte esquemática atlántica a pesar da súa ubicación, ¿no? Na zona totalmente occidental, pero que sí que conserva certo aire que recorda a arte atlántica, non? Eses sucos abertos, suaves, abertos seguramente con abrasión, esa presenza dos elementos circulares, etc., non? Pero que, insisto, seguimos vendo esos elementos inconexos, simples, básicos, mentres que na arte atlántica, digamos, é unha arte moito máis complexa nos seus deseños, ademais de presentar elementos figurativos como son as armas ou os cuadrúpedes. E tampouco podemos entrar na arte esquemática, porque a arte esquemática, evidentemente, ten unha forma de expresión distinta. Hai gravuras en arte esquemática, pero evidentemente predomina claramente a pintura, e máis incluso hai casos de gravuras como esta de aquí, na provincia de Segovia, cercano á zona de Domingo García, que son gravuras esquemáticas, pero que, curiosamente, estas gravuras son visibles gracias á diferencia cromática entre a gravura e o fondo. Digamos que inda que está feito cunha técnica de gravura, o efecto é pictórico, non? É cromático, se ve por a diferencia de cor. E, ademais, a arte esquemática ten unha serie de deseños, moitos deles moi característicos, non? Como estes antropomorfos bitriangulares, estes antropomorfos con forma de áncora, etc., non? Moi simplificados e xa, digamos, estas figuras oculadas, non? Que non aparecen nunca neste tipo de arte. Non sei que pasa con esta figura. Igual. Bueno, o caso que quería dicir é que os problemas para o encadramento cronolóxico son problemas realmente comuns na arte rupestre, pero que na arte este tipo de arte, non? Que vamos a chamar por lo menos provisionalmente esquemática atlántica, é especialmente grave, especialmente problemático, non? Como é, por exemplo, a ausencia de representación dos obxectos da cultura material, non? Que tanto axudou en outras xeografías a poder situar cronolóxicamente unha arte rupestre. A escaseza de estudos anteriores, precisamente por eso, non? Aunque isto se está resolvendo, creo que non estaba nos últimos 10-15 anos, pero que non contamos con unha historia dilatada nos estudos sobre este tipo de arte. Escasez de paralelismos con outros estilos, non? Se encontrásemos algún tipo de deseños que son frecuentes en outro estilo distinto e que aí estuvieran datados, podríamos, digamos, apuntar hacia algún lado, e despois a casi inexistencia de superposicións, que ten algo moi frecuente, creo que casi extensible a casi todas as artes rupestres.